O Partido Popular logrou sacar adiante finalmente a súa proposta de organización do novo goberno. A composición das xuntas de goberno local, as comisións informativas, as dedicacións e tamén o persoal de confianza. Fixo por maioría, grazas aos seus 9 votos e ás abstencións do BNG e do Partido Socialista. Pola contra, o PBBI e Suma Ribeira votaron en contra criticando, entre outros aspectos, o desproporcionado dos soldos propostos. Que a proposta do Concello supón un dispendio de cartos públicos que sería dificilmente entendible pola cidadanía en tempos de tantos recortes, tanto en salarios de traballadoras como de servicios públicos e na creación de novos postos de traballo. Ribeira, con todos os respetos a Santa Uxía de Ribeira, 55.482 brutos euros. Usted y el señor Bugallo en Santiago, 50.990. Y es muy libre de proponer usted lo que quiera aquí. Foi un pleno no que non faltou a polémica, con chamadas continuas á orde por parte do rexedor, ata os que hai pouco tempo eran os seus compañeiros de filas. Máis un, son 4. Estaría menor. Yo la verdad, la vergüenza que este pueblo tiene que estar sufriendo con su actitud, la vergüenza que este pueblo tiene que estar soportando con esta actitud, espero que no dude mucho. Unha das principais novidades aprobadas onte no pleno é que os grupos de oposición si terán dedicacións parciais, aínda que alguén a rexeite. Usted pretende en 4 años gastarse con esas medias, o como le quiera llamar, dedicaciones a la oposición, teniendo 200.000 euros en 4 años. Eso, perdóneme la expresión, señor alcalde, es pagar casi unas pseudo vacaciones a algún concejal que al final lo quiera coger. Nosotros no. Eso me parece una tomadura de pelo las justas. Si vostede quer ser a oposición do goberno, pero tamén a oposición da oposición, alá usted. Pero fai 4 días vostede estaba intentando por atrás chegar a un arreglo co resto dos grupos sin que a opinión pública supera o que vostede estaba ofrecendo ou non. E hoxe en día está dicindo que son uns vendidos.